O Percebe protagoniza as posas en Aguiño. 25 percebeiros arrancaron onte a campaña e os prezos alcanzaron os 80 euros na venta que houbo esta tarde. O mercado volve a contar con Percebe logo de que a agrupación de mariscadores de Aguiño optara por abrir onte a súa campaña. Esta mañá foi de traballo intenso para os profesionais que atoparon con facilidade o recurso nas rochas. Foron alrededor de 25 percebeiros e percebeiras e xuntaron onte en subasta 105 kilos. Bueno, os precios moi bons, a verdad. O máis caro foi a 100 euros, quedando unha media en 60 euros. Bueno, unha media bastante boa. A zona que se abreu é a zona de Espiñarido, aí desde a playa de Baleeiros hasta Río Xeira. É unha zona que se abre sempre todos os anos para intentar darlle cabida aos mariscadores e mariscadoras que non teñen o permiso de ourizo. Entón, claro, para dar que podan contar con ingresos económicos esta temporada. Hoxe comercializáronse 145 kilos de percebe, o prezo máis elevado foi de 80,5 euros o quilo, mentres que a media foi lixeiramente superior aos 41 euros. Está dando os seus froitos, parece ser que se as cousas siguen así, podese presentar unha boa campaña. Certo é que onte, esta semana son mareas vivas, e, a parte lle ven a marea, entón, claro, están collendo, están deixando traballar, están collendo o percebe. A zona na que se iniciaron os traballos está en veda ata esta época do ano, aínda que neste 2026 abriuse a campaña algo máis tarde polos temporais que protagonizaron os primeiros meses do exercicio. É claro, o percebe é mellor que outros anos, e parece que cae algo máis tamén. Según me comentan os compañeros que están indo, parece que ven algo máis que outros anos, como normalmente se abre en febreiro, está aberto, pero este ano, claro, cos temporales non se pude abrir en febreiro, e trasladouse hasta principios deste mes, en marzo. Ese mes por riba venlle moi ben, a verdad, aumentou en cantidad e en calidad. Cada profesional pode apañar 5 kilos de percebe ao día e para ir á zona de traballo están a acceder por terra pola bravura do mar. O mal tempo favoreceu o crecemento do recurso nas rochas. Os temporales, claro, afectan-nos que non podemos traballar, pero ao mesmo tempo tamén, claro, é unha vida natural que ten, é sempre, para o percebelle mellor, canto menos se pode acoller, máis tarde se abra, máis aumente, e si que dou os seus resultados. De feito, está aí para ver en Espiñarido, abreuse un mes despois e é mellor que outros anos, bastante mellor. O mercado está a responder ben, xa que son poucas as persoas que están indo ao percebe. A xente está toda repartida, estamos andando ao ourizo, todos, entón se están andando ao percebe é unha minoría. Son 25 percebeiros e percebeiros que foron, de 25 de 130 que somos, claro, oferta e demanda, hai pouco no mercado e está lle valendo. Polo momento as perspectivas para esta campaña que arrancou onte son boas. Cabe destacar que eran mareas vivas e, as condicións climatológicas foronlle favorables, pero, ainda queda moito de campaña, ainda queda todo marzo e abril, e a ver como se vai presentando a xente que vai, os precios, é moi variable todo. Está previsto que a campaña do percebe se desenvolva ao mesmo tempo que a do ourizo, polo que rematará en abril.